Impulsamos o acceso á vivenda, tanto fomentando o aluguer como impulsando a rehabilitación de edificios, como nos comprometemos no programa electoral. O Goberno galego vende a autorizar unha asignatura co Ministerio de Fomento para o Plan Estatal de Vivenda, prórroga do Plan Estatal de Vivenda 2013-2016, por un importe de 16 millóns de euros que vai a beneficiar a 4.500 familias titulares, básicamente, de vivendas sociais. As axudas con estes 16 millóns de euros se van a enfocar no aluguer, na rehabilitación dos edificios, no fomento da rexeneración e renovación urbanas e tamén na implantación do informe de avaliación e certificación enerxética dos edificios. Este ano estamos en prórroga do convenio anterior do Ministerio de Fomento. Unha vez que teñamos presuposto, poderemos avanzar para o Plan de Vivenda 2017-2020.